Moi boa tarde a todas e a todos e benvidos á que será a terceira sesión deste ciclo de conferencias referidas á COVID-19 e organizado polo Campus da Cidadanía da Universidade de Santiago de Compostela. O meu nome é Laura da Vilapena, matemática e estudante de doutoramento en Estatística e Investigación Operativa nesta mesma universidade. Para min é unha honra presentarvos aos investigadores encargados da charla que se exporá a continuación, Rosa Crujeiras e José Meijeiras Alonso. Rosa é profesora titular do Departamento de Estatística, Análise Matemática e Optimización na USC, coordinadora do Programa de Doutoramento en Estatística e Investigación Operativa e investigadora principal do proxecto Modelización no paramétrica de dinámicas e dependencias en sistemas complejos. Ademais, conta cunha ampla experiencia docente e profesional, con publicacións en revistas internacionais de impacto, tanto de carácter metodolóxico como aplicado. José Meijeiras é doutor en Estatística e Investigación Operativa e conta actualmente cun contrato postdoutoral na Universidade Católica de Lovaina, en Bélxica. As súas liñas de investigación principais son a estatística non paramétrica e semiparamétrica, os datos circulares e direccionais e os datos espaciais. No seu relatorio, titulado A COVID nunha ollada estatística, como buscamos pitonisos para quedarmos tranquilos, ambos investigadores tratarán de aportar luz e información de calidade con respecto ao tema que nos ocupa. Recordarvos que a duración da conferencia será de 20 minutos e que ao final da mesma haberá unha quenda de preguntas e respostas a través da sección así titulada na propia aplicación. Rogámosvos facer preguntas curtas e que non conteñan links. Ademais, pídese que estas sexan formuladas ao final da intervención, para evitar así realizar cuestións con temáticas que serán logo tratadas ao longo do relatorio. Pola miña parte, nada máis, espero que desfrutedes e aprendades coa charla, e cedo a palabra aos conferenciantes. Grazas, Laura, por esta presentación. Grazas tamén ao persoal da área de xestión e valorización da I+D, da Vicerreitoría de Investigación e Innovación, polo apoio á organización deste evento, e tamén ao Campus da Cidadanía pola posta en marcha desta iniciativa. E, sobre todo, tamén grazas a todos os que estades connosco nesta tarde. Neste tempo que imos a compartir convosco, queríamos contarvos como vivimos a comunidade matemática en xeral, todos os que no noso día a día utilizamos ferramentas matemáticas e estatísticas, como vivimos este período no que, dunha maneira ou doutra, dende a ciencia, dende a academia, todos tratamos de poñer o noso coñecemento ao servicio da sociedade. No noso caso, o que sabemos facer é analizar datos e modelar a realidade. Para que? Pois para explicar a nosa contorna e para predicir o que pode acontecer. Esta capacidade de predicción dos modelos, non nosa, parece que nos confire como uns poderes especiais e moitas veces, cando se nos chaman dende os medios, se nos fai algunha consulta, ás veces temos preguntas que van máis orientadas a pitonisos que a científicos, pero na maioría dos casos sempre buscando unha resposta positiva. Alguén que dé un pouco de luz e que diga que todo vai a sair ben. O planteamento desta charla e, sobre todo, deste subtítulo, o fixemos cando nos convidaron, fai unhas semanas, pero ao longo dos últimos días é certo que os que traballamos cos datos sí que temos a impresión de termos traballado ás veces case máis como pitonisos que como estatísticos e como matemáticos polas inconsistencias, polas deficiencias que se teñen observado no rexistro e no reporte de datos. Entón, neste marco, que é o que vos queremos contar nestes minutos? Bueno, pois primeiro quizáis conveña aclarar que é o que facemos nós como matemáticos e como estatísticos e que é o que non facemos. Despois, explicarvos de que maneira podemos axudar, de que maneira podemos contribuir a explicar a situación e a predicir escenarios futuros. E, ao final, tamén vos falaremos un pouco dos datos e de que cautelas debemos ter cando analizamos información que nos chegan de distintas fontes. De xeito moi breve,
simplemente para situarnos, sobre todo para aqueles que ao mellor non vos atopastes con alguén que traballa con modelos matemáticos, que é o que vimos facendo nós. Bueno, pois nós facemos modelos. Que é un modelo matemático? Un modelo matemático non é máis que unha abstracción da realidade que nos tratamos de escribir mediante ecuacións e que é como unha versión simplificada que o que fai é recoller os aspectos máis importantes do proceso que nos ocupa. No caso da COVID-19 son aspectos importantes a evolución dos casos contagiados, das hospitalizacións, dos falecementos. Sen embargo, pois carecen de interese se somos altos ou baixos. Entón, neste senso, o modelo que nos temos recolle unha fotografía simplificada da realidade. Os modelos, todos eles, se os comparamos coa realidade, son erróneos, non capturan todo, pero algúns son útiles, aqueles que son capaces de recoller os aspectos fundamentais. Ademais, se nestes modelos nós tamén temos en conta que os nosos datos poden estar suxeitos a erro, que teñen variabilidades, pois introducimos unha componente estocástica e traballaremos con modelos estatísticos. Entón, que é o que sí facemos? Nos facemos modelos matemáticos e estatísticos. Para que? Para extraer información que sirva para axuda na toma de decisións, que lle sirva a aqueles que teñen que tomar as decisións, porque nin nós nin os modelos tomamos decisións. E máis, nunha situación tan complexa como a que estamos a vivir, a información que nós podemos aportar, que os nosos modelos poden achegar, é unha peza moi pequena do inmenso quebracabeza que temos no que hai que ter en conta aspectos epidemiolóxicos, médicos, económicos, sociais, psicolóxicos. Entón, ten que quedar moi claro que non somos capaces de modelar, pero as decisións non as tomamos nós. De feito, ningún modelo se vai a dar a última decisión. Ben, cando se inicia este período, cando xa en decembro de 2019 empezamos a recibir os primeiros datos que proviñan de Wuhan, e despois, cando nos empezan a chegar os reportes de Italia e xa de España, necesariamente, dende a comunidade que habitualmente traballamos con datos e con modelos, pois se crea a curiosidade de saber isto como funciona. É certo que neste ámbito tamén hai grupos de investigación que xa viñan moito tempo traballando neste tipo de problemas, pero incluso dende outras áreas, nas que ao mellor non estábamos directamente relacionados, pois sí que tamén se desperta a curiosidade en ver se podemos tamén contribuir. Iniciamos un confinamento, se empezan a tecer redes e a crear grupos entre científicos, entre investigadores do ámbito das matemáticas, empezamos a compartir os coñecementos que temos a través de distintos medios, organizando xuntanzas, a través das redes sociais, e vemos que, ademais de vontade de prestar axuda, parece que temos ferramentas que poden ser útiles. En este contexto, onde entra en xogo o Comité Español de Matemáticas. O CEMAT lanza o 16 de marzo unha iniciativa que é a Acción Matemática contra o Coronavirus. Nesta iniciativa, o primeiro que se fai é nomear un comité de coordinación de expertos que recolle, nos dan un período para que informemos, recolle todas aquelas achegas que se veñen facendo dende a comunidade matemática e que pensamos que poden ser útiles para explicar a situación, para explicar a COVID-19. Este comité elabora un documento no que recolle o que podemos facer, as nosas capacidades. Este documento se traslada ás autoridades competentes, se traslada ao Ministerio de Sanidade, se traslada ás comunidades autónomas, ofrecendo a nosa axuda. Recibimos resposta positiva por parte do Ministerio. Había disposición de aceptar esa axuda e facilitarían os datos que precisáramos. Nesa disposición a aceptar axuda, ademais, vos podedes imaginar que cando empezamos a traballar desde distintos ámbitos xorden unha chea de ideas, distintos procesos os que un podería modelar, pero dentro do Ministerio tamén se nos din unhas prioridades e eles plantean, ademais de outras iniciativas, como búsquedas bibliográficas, colaboración no deseño de mostraxes ou análise do impacto de distintas medidas, plantean como algo prioritario a obtención de prediccións a curto prazo. Prediccións das series de casos, hospitalizados, falecementos,
dentro dos hospitalizados aqueles que necesitaron cuidados intensivos, a curto prazo, nun horizonte de 7 días. Ben, dende a acción matemática, o que se fai é coordinar un grupo de traballo no que cada un dos participantes, estivemos implicados máis de 30 grupos, pois achegamos as nosas predicións a estas series con distintas metodoloxías. Unha vez recollidas todas esas predicións, estas se combinan a través de técnicas estatísticas que o que fan é valorar o funcionamento, a capacidade predictiva nos días anteriores para obter un predictor conxunto. Estes resultados se están facendo públicos, os podedes consultar a través da páxina da Acción Matemática e se están remitindo tamén ao Ministerio. Que é o que facemos? Que dentro destes modelos que nos consideramos, que elementos aparecen? Bueno, pois vou a comentar dous dos modelos. Un deles, seguro que nestes días oíchedes falar del, son os modelos clásicos na evolución deste tipo de enfermidades, se chaman modelos compartimentais e seguro que vichedes nalgún sitio os modelos SIR. Dicía que gañaron moita popularidade, bueno, pois ata o punto de ser merecedores dunha portada dun xornal deportivo, no que ademais se facía un chamamento de que era hora de que as matemáticas se aliaran co deporte polo ben dos deportistas e dos afeizoados. Unha grande responsabilidade. O esquema que tedes aí é unha versión un pouco extendida do que sería un modelo SIR. Que é un modelo SIR? Un modelo SIR na evolución deste tipo de enfermidades o que fai é considerar a poboación dividida en grupos. Neste caso, susceptibles, infectados e recuperados. Estes modelos non miran directamente cantas persoas da poboación podemos ter en cada un dos grupos, senón que o que fan é modelar o crecemento ou decrecemento destes grupos, tendo en conta as relacións que hai entre eles. Por exemplo, poñendo unha taxa de recuperación, un valor que nos permita pasar de infectados a recuperados ou unha probabilidade de transmisión. Ademais, por exemplo, destas dúas cantidades se pode obter o famoso R0, o índice de reproductividade da enfermidade. Esta sería a situación máis simple. Susceptibles, infectados, recuperados. Pero aparecen outras moitas subpoboacións que tamén se poden introducir e facer un modelo máis rico, máis adaptado á realidade que temos. Se poden incluir os expostos, os asintomáticos, os hospitalizados, dentro dos hospitalizados, incluir os que precisaron UCI, incluir tamén os falecementos, tamén meter as dinámicas que poderían relacionar estes grupos e incluso facer modelos adaptados no espazo ou por grupos de idade, relacionándoos tamén as mobilidades que podemos ter, os contactos que podemos ter entre os distintos grupos. Son, polo tanto, modelos con moito potencial. Modelan o crecemento e decrecemento, como vos dicía, se partimos dunha foto fixa, entón somos capaces de ver como vai a evolucionar. Son modelos que teñen sido amplamente estudiados tamén neste campo. De feito, un grupo da nosa universidade, liderado polo profesor Juan José Nieto, traballa tamén neste tipo de modelos. Nos traballamos nalgo diferente que tamén pode proporcionar predicións no curto prazo. Vos dicía que unha das primeiras demandas era a construción de predictores, a predición a través dunha predición cooperativa. Nos, como estatísticos, o que fixemos foi buscar ferramentas que miraran directamente os datos, a evolución dos datos. No noso grupo de investigación, modelos de optimización, decisión estatística e aplicacións, estamos traballando varios investigadores en distintas achegas. Por exemplo, Laura, a nosa presentadora, está involucrada nun proxecto no que utilizan teoría de xogos. No grupo de investigación da web do grupo podedes consultar unha aplicación de predición baseada en estatística para datos funcionais, elaborada por Manuel Febrero, Manuel Oviedo e Venceslao González. E José Maiseu, xunto con un grupo de investigadores italianos, estivemos implicados tamén na predición a través de funcións de crecemento logístico, funcións de crecemento moi simples. Podes consultar a app, xogar un pouco a ver que sai cos distintos países, coas distintas comunidades. A gráfica que vos amoso aquí é a gráfica de falecementos en Galicia e a curva que obtemos é un axuste do crecemento.
Esta curva é o suficientemente flexible como para adaptarse ás distintas estructuras de crecemento e o que facemos é buscar aquela que faga máis probable esa trayectoria que nos temos nos nosos datos. Son modelos simples, pero son modelos que a vez tamén nos permiten determinar pois onde se produce ese cambio na velocidade de crecemento e tamén o máximo que podemos alcanzar, que en variables como, por exemplo, os recontos de pacientes que precisaron UCI ou hospitalizados son fundamentais para o estudo da saturación do sistema. Sin embargo, os nosos modelos e os modelos que vos ensinei antes, todos eles, aínda que proporcionaron vos resultados, precisan de datos. E nos últimos días, como vos comentaba, vimos de ver que os rexistros que se estaban recollendo tiñan grandes deficiencias. Entón, debemos ter moito cuidado con como interpretamos os resultados dos nosos modelos, xa que se os datos non son bons, os resultados tamén se poden ver comprometidos. Agora voulle dar paso a José para que vos comente pois algunhas cuestións sobre os datos. Como decía, moitas gracias, Rosa, moitas gracias, Laura. Entón, o que comentaba Rosa, un aspecto fundamental agora de facer estatística é saber que datos manexamos, non? Entón, unha noticia que veríades moitos nos noticiarios, todos aqueles que estamos vendo datos, é o seguinte. España era o país que peores cifras presentaba e Bélxica é agora o país que presenta máis mortos por habitante. Sendo de España e vivindo agora en Bélxica, esta a min era unha noticia que me preocupaba. Entón, pois, indagando un pouco máis, vendo os datos, como se toman os datos en Bélxica, puiden comprobar, e despois apareceu en distintos noticiarios, que Bélxica está a contar tantos mortos con coronavirus, o sea, aqueles falecidos que en algún momento deron positivo en algún test de coronavirus, como aqueles casos en residencias de anciáns que foron sospeitosos, o sea, que presentaron algúns síntomas de que estaban a padecer esta enfermidade. Cando vemos os mesmos datos en España, por exemplo, en España estáse a contar todos os mortos con coronavirus, é dicir, todos os mortos que en algún momento deron positivo neste test. En outros países, estes resultados pois son máis restrictivos e só se conta aqueles mortos que morreron por coronavirus en hospitais. Entón, podemos realmente comparar os datos de distintos países? A resposta é complicado. Entón, unha das primeiras leccións que se ensinan en todos os primeiros cursos de estatística é a importancia de saber que variables se está a estudar. Entón, agora de facer predición, agora de facer comparación, agora de facer estimación, o que necesitamos ter moi claro é que variable estamos a estudar. Entón, non podemos comparar dúas cousas onde os datos proceden de fontes distintas. Isto non só é un problema cando estamos a comparar distintos países. Isto tamén é un problema que ocorreu en España. Entón, nós cando estábamos a modelar, con o modelo que comentou anteriormente, Rosa, estes datos, unha das cousas que intentábamos facer é intentar ver a evolución dos pacientes que ingresaban en UCI. Entón, de repente, en Madrid empezamos a ver un dato moi raro. As nosas estimacións non estaban indo ben, cando parece que para as outras variables sí que estaban indo ben, e todas as alarmas saltaron cando, dun día para outro, Madrid non presentou máis pacientes na UCI. Entón, podían pasar dúas cousas. As UCIs estaban completamente saturadas ou os datos estaban tomando mal. Entón, nos noticiarios, poderíades ver a seguinte noticia, non? A que presento aquí abaixo. É que en Madrid, a diferencia de outras comunidades, non se estaban tomando dato acumulado, senón que se estaba tomando dato diario. Polo tanto, cada vez que un paciente saía da UCI, restabas. Polo tanto, estábamos intentando modelar con un modelo máis ou menos complexo unha variable que non era que se correspondía. Esta variable era distinta en cada comunidade, polo tanto, os resultados que estábamos a obter pois non eran precisos. E incluso vou un paso máis alá. Cando, non sei se sabedes que algunhas comunidades están a cambiar agora a variable que se está a estudar. Entón, cando vimos os datos de falecidos, no caso de Cataluña, de repente vemos que
para un día hai un dato negativo, é dicir, está a morrer un número negativo de persoas, o cal xa non ten ningún sentido. E o mesmo pasaba cando víamos outras bases de datos. Este, por suposto, non é un problema exclusivo das comunidades autónomas de España. O mesmo pasaba en Noruega, onde un día vimos que o número de casos positivos era negativo, ou en Finlandia, onde vimos que un día o número de falecementos era negativo. Por lo tanto, a única mensaxe positiva que teño aquí é que por fin nos parecemos aos países nórdicos. Pero non todo está perdido. Entón, unha cosa moi positiva que teñen este tipo de epidemias é que podemos estudiar, a pesar de que estamos estudando datos distintos, podemos estudar a evolución. Entón, isto nos pensamos que é un problema da escala, non? De que nuns casos pois, está a detectar o 80% dos pacientes, en outros casos o 50% dos falecimentos por coronavirus ou o que sexa. Pero agora de ver o modelo sempre é similar. Isto nos permite comparar de alguna forma formas, onde digamos que hai comportamentos distintos entre países. Entón, aquí presento algúns países da Unión Europea e o que podedes ver é o seguinte. Ata máis ou menos, o sea, presento en negro os datos de Italia, e en outras cores, datos de España, Francia e Alemania, e simplemente o que fixen é mover os datos para que o inicio da pandemia coincida. Entón, os datos de España están con unha semana de retraso con respecto aos datos de Italia e os datos de Francia están con 10 días de retraso con respecto aos datos de Italia. Entón, o que podemos comparar é o seguinte. O principio da evolución, antes de que os tres países fixesen un lockdown, unha cuarentena, un estado de alarma, a evolución é moi similar. Pero, no momento no que se decreta a alarma, a evolución de España parece peor que a evolución de Italia. Cal é a explicación desto? Nós non o podemos saber. Entón, nós o que facemos é intentar modelar estes datos. Cal pudera ser unha hipótese de por que ocorre isto? Poidera ocurrir isto porque en España temos máis focos de contagio que en Italia. Entón, o que vemos é que ao principio da evolución, cando se decreta o estado de alarma, pois España é quizáis o país entre estes tres que peor evolución presenta, pero chega un punto onde o cambio de curvatura, o que nos noticiarios se deu a coñecer como pico, prodúcese ou parece que se produce antes en España que en Italia. Ese cambio de curvatura é máis forte en España que en Italia, o cal parece predecir que en algún momento a evolución de España vai ser mellor que a evolución de Italia, o cal poderían ser noticias moi positivas, non? E por que se produce isto? De novo, non o sabemos. O sea, nós podemos modelar a variable aleatoria. Cal é a nosa hipótese? A nosa hipótese é que as medidas que se tomaron en España poden ser máis duras que as medidas de cuarentena que se tomaron en outros países. Unha forma de ver isto, unha forma na que nós intentamos ver isto é a través dos datos de mobilidade de Google que están disponibles para todo o mundo. E o que vimos é que, por exemplo, se nos fixamos en España e nos fixamos na variable de movimento en parques, en prazas, en parques nacionais, en ese tipo de espazos públicos, en España reduciuse ese dato nun 80%, mentras que en países como en Bélxica ese mismo dato reduciuse nun 20%. Entón, a pesar de que os dous países presentan cuarentena, a forma de facer cuarentena é distinta. Por lo tanto, a evolución probablemente das distintas curvas sea distinta. Pero movámonos a países onde parece que na Unión Europea as cousas fixéronse ben, vale? Entón, aquí vou a comparar dos países que parece que son exemplo de todo, que son Portugal e a República Checa, onde os dous países tomaron medidas nada máis comenzar este problema. E incluso cando comparamos estes dous países, que todo o mundo coincide en que fixéronse as cousas moi ben, vemos que a República Checa presenta un mellor comportamento do que presenta Portugal. A que é debido a isto? De novo, a nosa hipótese é que isto é debido a que na República Checa tomáronse medidas moi duras e dende un primeiro momento. Mentre que en Portugal as medidas tomáronse moi pronto, pero quizáis non foron tan duras como na República Checa. E isto podemos ver que o comportamento que presentan dúas comunidades en España é moi similar, o comportamento que presenta Extremadura e Galicia é moi similar, é que ao principio da pandemia, e incluso 14 días despois de decretar o estado de cuarentena, o comportamento de Extremadura é prácticamente calcao o comportamento de Portugal. E, 14, 20 días despois de decretar o estado de cuarentena, de repente Extremadura
presenta un comportamento mellor en termos de evolución da curva. Polo tanto, bueno, parece que algo se está a facer. O problema, de novo, é que datos estamos a estudar. Isto non é un problema agora de ver as distintas curvaturas. Este é un problema fundamental que incluso nos está a ocurrir en ciencia. Entón, eu, bueno, os que seguides este tipo de charlas con contenido matemático, quizás escoitades no pasado este tipo de dato de que o tempo de incubación é de 5,2 días. Por que isto é importante? Bueno, punto número 1, porque todos os modelos SIR e moitos modelos utilizan isto como un parámetro importante para saber como vai evolucionar a pandemia, este 5,2. E non só importante aquí, tamén é importante agora de saber canto tempo ten que pasar de cuarentena un paciente que ha dado positivo por coronavirus. Normalmente se di que ten que pasar 14 días. Esos 14 días veñen fundamentados neste tipo de artigos. Este artigo ha sido un artigo con moitísima repercusión. Podedes ver que ten máis de 500 citas nun mes. E de onde saca este 5,2 este artigo? Pois dos casos preliminares de Wuhan e este dato obtívose a partir de 10 pacientes. Entón, este dato preciso, bueno, eu teño as miñas dúbidas. Pódese facer máis preciso? Pódese facer máis preciso. Entón, para acabar con un mensaxe positivo de que as cousas se poden facer ben se hai vontade, os poño a seguinte noticia que veríades en todos os xornais, onde se vai facer un estudio de seroprevalencia para saber can inmunizada está a poboación, tanto a nivel nacional como a nivel de Galicia. Entón, non todo está perdido se temos a disposición das autoridades de proporcionarnos axuda. Ademais, neste estudo, pois, os encargados a nivel nacional son o Instituto Nacional de Estatística, o Instituto de Saúde, do Carlos III, no caso de Galicia, por parte do Instituto Galego de Estatística. Entonces, son profesionais que teñen unha ampla experiencia en como tomar este tipo de datos os que están tomando este tipo de datos. Entón, eu quero recalcar aquí a importancia de que sexe xente que sabe como manexar os datos os que manexe estes datos. E isto é moi importante, por qué? Porque se queremos saber se a sociedade está inmunizada ou non, ou canta porcentaxe da poboación pasou ou está a pasar esta enfermidade, non é necesario testear os 50 millóns de habitantes que ten España. Nos basta con testear 60.000 habitantes que ten España para dar unha estimación suficientemente precisa. Entón, isto tamén é un aforro de recursos que se están a empregar nesta enfermidade. Entón, quería darlle outra vez a palabra a Rosa para o seguinte bloque. Bueno, pois nada máis xa para rematar, a modo de resumo. Sabemos algunhas cousas da COVID-19, pero quédanos aínda moito por saber, quédanos saber como evoluciona a medio e a longo prazo, quédanos facer comparativas entre países para averiguar como realmente é o impacto das distintas medidas, incluir novos factores no modelo que nos permitan explicar mellor a súa evolución. E temos que compartir todo este coñecemento. Esta é unha responsabilidade que temos, máis dende un ámbito universitario, e temos que compartilo visibilizando o que sabemos facer, pero tamén poñendo foco sobre as nosas feblezas e as nosas carencias. Porque temos que ser conscientes de que hai moita xente que está tamén mirando a nosa experiencia. Igual que nos miramos a China, miramos a Italia e Portugal, nos mirou a nós. Neste momento, dende Latinoamérica, dende África, se están mirando a Europa e parten dunhas condicións moito peores que as nosas. Parece que temos ferramentas que poden ser útiles, tanto no modelado, na explicación, na predicción da situación. E se non as temos, eu creo que temos capacidade para construílas. Pero para que esas ferramentas funcionen, precisamos de información fiable. Porque se a información non é fiable, tamén se comprometerán os resultados e non poderemos aportar información para que quen tome as decisións os faga con certas garantías. Ao final, precisamos información fiable para traballar como estatísticos e non como pitonisos. Moitas gracias pola vosa atención
pasamos cando queirades á quenda de preguntas. Vale, a primeira pregunta un anónimo pregunta se puido estimar cantos test farían falta e a canta parte da poboación se tería que testar para saber os números reais. Vale, para saber os números reais, teríamos que testealos a todos. Agora ben, é preciso coñecer os números reais ou nos chega con unha boa aproximación. Neste caso, os test que se van a facer, dende, como comentaba José, dende o Instituto de Saúde Carlos III e coa colaboración do Instituto Nacional de Estatística, tamén a nivel galego, o que se busca é non a monitorización da poboación en todo o tempo, senón coñecer o estado actual que temos para poder intervir nun medio prazo. Neste caso, eu creo que o que tiña calculado o Instituto Nacional de Estatística era un test a 35.000 familias, en unhas primeiras non falaban de alrededor de 60.000 persoas, eu hoxe esta mañá lín que eran alrededor de 100.000, pero é unha amostraxe un pouquiño complexa, unha amostraxe en dúas etapas. Agora ben, se nos queremos saber como vai a ir isto evolucionando de semana a semana, por suposto que teríamos que testear a máis xente. Sen embargo, sí que para o propósito, simplemente co cálculo que se fixo parece suficiente. Outra pregunta tamén dun anónimo, poderíase facer algunha predicción da evolución do ritmo de contagios para os vindeiros meses. Sí, de feito, sí que se están facendo e o que comentaba nos modelos cos que nos traballamos, vos dicíamos que eran modelos de predicción a curto prazo, pero os outros modelos, os modelos anteriores, os modelos SIR, algúns moi sofisticados, partindo destes, sí que son capaces de facer a evolución a medio, a longo prazo, e tamén incluir o efecto das distintas medidas. Que ocorre con isto? Que este efecto das distintas medidas que se poidan ir tomando, sobre todo nos preocupa a todos que se produza un segundo repunte, o temos que introducir a través de algún parámetro, algún valor que necesariamente ten que vir a partir dos datos que observemos. Vale, a seguinte pregunta vai nesta liña. Se temos feito modelos predicindo como podería evolucionar un segundo brote en función dos test que se farán nas próximas semanas. Si hai modelos nesta liña, de feito, un dos grupos de traballo dentro da acción matemática contra o coronavirus, pero aínda non se fixeron públicos os resultados, traballaba nesa predicción sobre todo para saber, se alixeiramos as medidas de confinamento, se produce un segundo brote, en que momento se produce. E, por exemplo, noutros países, que xa levan, comentaba José o caso de Italia, nos estamos en contacto tamén con un grupo de investigadores de Italia, están tamén traballando en ver como adaptan esas modelizacións para averiguar en que momento se pode producir ese segundo bloque, ese segundo pico. Se produce, porque para aí sí que é crucial ver como tratamos de volver a unha certa normalidade. A seguinte pregunta non acabo de entender, de Álvaro. Grazas pola conferencia, Rosa e José. Grazas a ti, Álvaro, por estarnos escoitando. Sobre que niveis de precisión de predicción e a cantos días vista andamos agora? Non sei exactamente a que te refires, Álvaro. Non sei exactamente a que te refires con niveis de precisión. Se podes aclararnos algo máis, intentamos contestar. Santiago, se están recogiendo datos de personas reinfectadas para saber que porcentaje se va a reinfectar. Non o sei, José, non sei se ti tes referencias de algún artigo que estiveches traballando máis con ese tipo de datos. Non. Eu penso que a nivel de España non sei se se está a recoller ese tipo de datos.
pero sí que en algúns artigos están a estudar se esas persoas poden volverse a reinfectar, non? Pero de momento, según os artigos que eu estou a ler, isto non se sabe con moita claridade. Entón, de novo, a importancia de recoller datos, non? Pero eu penso que incluso nos datos que se van a recoller desde o Instituto Nacional de Estatística, desde o Instituto Carlos III, eu penso que unha vez ti das positivo, xa se asume, ou diches positivo, xa se asume que non vas a volver a dar positivo, eu penso. Entón, neste momento, penso que en España non se está a recoller este dato, pero non o sei con claridade. A seguinte pregunta de Suso Baleato. Grazas, Suso. Graciñas por compartir o vosso traballo. Para mí, poderías explicar por que motivo empregades un modelo logístico e que vantaxes ou limitacións observades? E para os dous, se pensamos que a aproximación bayesiana pode ter algunha vantaxe sobre a frecuentista para resolver o problema de inconsistencia e falta de datos. Respondo as dúas e vos comento por que este modelo e tamén por que o tema de, bueno, se a aproximación bayesiana encaixaría aquí. Vamos a ver, nós cando empezamos a traballar con este tipo de datos, bueno, contactamos con este grupo de compañeiros de Italia. Eles xa estiveran traballando con outro tipo de modelos. De feito, no grupo hai un epidemiólogo que traballou tamén con este tipo de modelos de crecemento, unha logística generalizada. A ver, é un modelo, vantaxes, é un modelo suficientemente flexible, vale? Pero a vez nos permite extraer características tan importantes como o punto do cambio da curvatura ou ese máximo que alcanzamos e, a súa vez, as marxes de erro nas estimacións deses puntos. Eles, cando comezaron o axuste dos modelos, probaron metodoloxías bayesianas justamente para analizar como é o problema para tratar de solventar o problema da falta de datos. Sen embargo, unha vez que digamos que a pandemia arranca, vale? O sea, nesa primeira fase inicial de oscilacións, poden non ser moi precisos, pero unha vez que se comeza a subida, non se vían vantaxes, eles non atopaban vantaxes en utilizar algún método que metera distribucións a priori nos parámetros, que é o que faría un modelo bayesiano. De todos os xeitos, o problema que nos planteamos cos datos, o problema que se nos plantea agora, esa falta de inconsistencia, non vexo como se resolvería con un enfoque bayesiano, porque pensade que o que nos atopamos no tema das UCIs foi que, de repente, o que tiñamos era se estaban acumulando variables que non medían o mesmo. Ou agora, vale, co cambio de criterio na recollida, por exemplo, de falecementos, nos non podemos seguir coa serie anterior. A serie anterior ten unha variable recollida, a partir de, creo que deste lunes, temos unha nova variable. O que sí se lle pediu ao Instituto de Saúde Carlos III é que tratara de homoxeneizar os datos anteriores, que viran de facerlle algunha corrección para que si nos puderamos continuar coas prediccións unhas certas garantías. O que vos dicía, José, non ten sentido que cambiemos a variable no medio do estudio. Fran Rivadulla, grazas, Fran. Hola, Rosa, grazas pola charla. En que modelo se basean e cantos son de fiables os cálculos que falan de centos de miles ou de máis dun millón de infectados en España? Pois non o sei, Fran. Esta, así, sinceramente, non. A verdade é que non o sei. Eu creo que unha vez que empecemos a ter test en distintas poboacións, vale, poderemos realmente coñecer cal é a magnitude do problema. O tema dos test, mirade, Italia estaba reportando de maneira pública ao comezo o número de test que facían diariamente. Despois, continuaron pasando a este grupo de investigadores para que fixeran as prediccións, pero non o facían público. Pero nun momento deixaron de pasarlos. Portugal tamén empezou a facelos públicos, creo que xa non nos fai. Eso saberemos exactamente, nos daremos unha estimación, vale, desta poboación infectada a partir do estudo que se poida facer do Instituto de Saúde Carlos III e do INE. Creo que calculaban que en 6 ou en 8 semanas poderíamos ter. Seguinte pregunta de Moraña. Grazas, Moraña, por estar na charla. Noraboa pola magnífica charla. Poderíase facer unha modelización matemática para a recuperación económica?
Ui, a verdade é que non me atrevo a dicirche, Moraña, porque non é o meu ámbito. Aí seguro que hai economistas e xente que traballa en modelos econométricos que che podería dar unha resposta. Sei que hai grupos que sí que están traballando xa nestes aspectos, pero sí que non... Se me escapa do meu ámbito totalmente. Non sei se José quere dicir algo, se coñeces algún traballo. No, tampouco estou moi feito nese tema. Pero podería facerse, podería. Gabri, si poderíamos explicar o modelo IHME que usan nos Estados Unidos, as súas ventaxas e diferencias co español e o de Imperial College. Ui, non sei a que modelo te refires, primeiro, despois, o modelo español, ao final, o que se nos transmite sempre, os tipos de modelos que manexan dentro do Instituto de Salud Carlos III son os modelos SIR. Eu, de Estados Unidos, que queredes que vos digamos? Non sei, fixemos algunhas prediccións para algunhas zonas, por exemplo, miramos o caso de Nova York, e a verdade é que era alarmante. Non coñezo exactamente o modelo, Gabri. Sinto, non che podo dicir. José, non sei se ti che... Ao final, un pouco todos os modelos que fomos vendo, incluso o do Imperial, tamén son modelos basados neste tipo de... Son modelos compartimentais. Por exemplo, aquí en España, si houve un que tivo bastante repercusión ao inicio do confinamento, e varios medios se fixeron ecos duns mapas de risco que iban sacando, que eran modelos SIR, estes modelos compartimentais, pero incluían tamén expostos, hospitalizados, un pouco as subpoboacións que vos poñía antes, incluían tamén información de mobilidade, mobilidade entre rexións e relacións entre grupos de idade, para poder, afinar un pouquiño máis as prediccións. Luis González, que lles parece o estudo de seroprevalencia da Xunta en canto a metodoloxía de selección de usuarios a estudar? Chama a atención a selección de usuarios de curta idade. Grazas. Grazas, Luis. Vamos a ver, nos estudos de seroprevalencia, tanto o que se vai a facer a nivel nacional, empezará o vindeiro luns, como que se vai a facer dende o Sergas. Isto será algo que José Maíso estivemos comentando tamén estes días. A verdade é que ofrece garantías e tranquilidade que quen este detrás do deseño da mostraxe, que ao final son os responsables de garantizar o nivel de precisión que van a ter eses resultados, sexan tanto o Instituto Nacional de Estatística como o Instituto Galego de Estatística. A selección de usuarios a estudar seguramente responderá a algún target que eles realmente queiran apuntar. Non sei o motivo da selección de usuarios de curta idade. Sí que todos temos lido nos medios de que os nenos poden ser grandes contagiadores. Non o sei. O que sí é importante, e isto sí que hai que poñer en valor, faga quen o faga, sexa o Goberno Central, sexan as rexións, ao ter este tipo de datos vai a ser positivo para que poidamos entender mellor o que pasa. Jacobo, grazas, Jacobo. Hola, boas tardes. Bravo pola charla, que estou moi interesante, aledámonos moito de que che gustara. Dúas preguntas. Debido a que a recollida de datos mudou, debido ao comezo do testeo masivo, é posible corrixir a evolución da predicción dos resultados debido ao cambio de metodoloxía? Por outra banda, gustaríame saber se os modelos SIR podes considerar o efecto do cambio das políticas de confinamento. Un saúdo e grazas. Ben, a primeira, creo que isto xa o contestei parcialmente nunha anterior. Muda a recollida de datos, muda o criterio, co cal a serie anterior queda invalidada, non a podemos comparar con esta. Pero o que vos comentaba que si se solicitou é unha corrección ao Instituto de Saúde Carlos III desta serie anterior para que poidamos seguir utilizando os modelos. Se os modelos SIR poden considerar o efecto do cambio das políticas de confinamento, efectivamente. Eu, cando vos poñía
atrás para cos distintos grupos, vale? Aí simplemente incluindo os parámetros de conexión entre eles. Pero sí que se poden incluir moitas máis relacións entre as distintas subpoboacións. É aquí onde se pode ter en conta canto podemos alixeirar ou canto temos que facer restrictivo as distintas medidas, que son as que nos darán distintos escenarios de evolución. Vale, a seguinte pregunta. María, como se faría a selección desas 60.000 persoas a testar para facerse unha idea da cantidade real de contagiados e asegurarse de que non sexa unha mostra sesgada? E por que a mostraxe sería en dúas etapas? Vale. Están seguindo, un pouco polo que lín, unha metodoloxía similar a que se utiliza na enquisa de poboación activa, que tamén é unha mostraxe bietápica. Se tenen, a ver, eu seguro que a mostra non vai a ser sesgada porque os maiores especialistas na recollida deste tipo de datos os temos nos institutos de estatística, no Instituto Nacional de Estatística, no noso caso, no Instituto Galego de Estatística. Entón, esa selección seguro que está máis que controlada e o da mostraxe nas dúas etapas non teño claro, pero non sei se ten que ver tamén con que se queira introducir pois algún factor de localización por áreas, vale? Que poida darnos unha maior precisión a nivel local. Non o sei exactamente, María, pero bueno, o que sí eu creo que, por exemplo, con eses datos, creo que sí podemos traballar tranquilamente e, ademais, a fiabilidade que nos digan que teñen será verdadeira. Hugo Valle, grazas Hugo por estar aí, boas tardes. Quería preguntar se nos grupos de traballo se teñen empregado técnicas de machine learning ou de inteligencia artificial ou se valorou como unha opción. Moitas gracias. Bueno, na páxina web da Acción Matemática contra o Coronavirus, se entrades no apartado relativo a predición cooperativa, podedes ver os grupos que fomos participando e creo que sí que hai algúns que sí que empregaron algunha técnica de machine learning. Tamén é certo, e iso é unha demanda que tamén lle fixemos os investigadores participantes, que se difunda realmente cal é a metodoloxía que estamos facendo. Un pouco na liña que vos comentaba na conclusión da charla, de que debemos compartir este coñecemento. Sen dúbida que será interesante. Sobre todo, tamén estou pensando na hora de incluir información que nos veña de fontes con datos masivos. Estou pensando, José, na información, por exemplo, que proporcionaba Google. Non sei se queres aportar algo nesta liña, nesta cantidad de información que poderíamos tamén ir incluindo nos modelos. Bueno, está claro que sí que hai máis formas de afrontar este problema e hai grupos de machine learning e de inteligencia artificial facendo precisamente isto. Como comentaba Rosa, bueno, eu penso que Google utiliza frecuentemente este tipo de técnicas para analizar os datos. Google vai ter unha cantidade masiva de datos, entón, agora de facer predición, pois sí que vai facer falta este tipo de técnicas de Big Data, de análisis masivo, que, bueno, a mellor estatística clásica, por así decirlo, a mellor ten as súas limitacións. Entón, pois de novo, hai que ter moi claro sempre que datos estamos a manexar e, por suposto, hai un montón de formas distintas, hai un montón de ferramentas distintas de solventar os problemas que estamos a ter. Vale, a pregunta de Álvaro, a da tema da Acción Matemática contra o Coronavirus, a cantos días vista se está traballando? Na predición cooperativa a curto prazo se está traballando entre 1 e 7 días. Eso foi a predición que nos pediron. Despois, noutro grupo de traballo no que aínda non están os resultados publicados, pero podedes ver tamén o que están facendo na web da Acción Matemática, que é sobre as medidas de confinamento, están traballando con un período dende que se inicia o confinamento ata o 30 de xuño. Siguiente pregunta de Félix, ¿cuál es la predicción de la mortalidad por infectado actual? ¿Hay algún estudio reciente relativamente fiable? Non te sei dicir, Félix, e aquí hai algunhas cuestións sobre o cálculo deste tipo de taxas e de outro tipo de variables que son importantes realmente para entender a enfermidade, que
que nos suscitan serias dúbidas. Comentaba José antes o tema dos tempos de incubación, non? Parece que estamos recollendo como referencia ese 5,2, 5,2 días como período de incubación que ven deste estudo realizado a partir dos casos de Wuhan e que está feito con... Eles falan no artigo que traballaron con 400 e algo contagiados, con 400 e pico casos. Sen embargo, este período de incubación se calcula solamente sobre 10 casos. Este tipo de cuestións tamén atopamos noutros artigos. Hai outro, José, corríxeme, había outro que valoraba o tempo de incubación, xa digo ben, en 6,2. Sí. E igualmente, bueno, aí sí que a mostra un pouco máis grande, pero realmente temos dúbidas de como se están recollendo estes datos. A cuestión é que para termos información fiable sobre estas taxas ou sobre parámetros importantes relacionados coa evolución da enfermidade, necesitamos datos, necesitamos moitos datos, necesitamos datos bons e datos que poidan ser agregados. Vale? Entón, se nos fixamos únicamente, pois temos os datos de China, resulta que veñen de 10, a precisión aí, claro, neste momento non sabemos polos distintos criterios que se están seguindo nos propios países da Unión Europea, non sabemos se podemos nin sequera comparar o que temos nuns e noutros. Hai algún estudo recente relativamente fiable? Eu penso que non, pero, bueno, José quería aportar algo máis aquí. Sí, bueno, a maioría da xente eu penso que está, bueno, penso que esta pregunta vai enfocada a ese tipo de información onde parece que en España o número de falecidos por positivo é moi alto, en Alemania é moi baixo. Entón, que problema teñen ambos estudos? Teñen un problema de que son estudos moi sesgados. Entón, xente que presenta síntomas e que dá positivo no caso de España, e claro, entón fai falta facer un estudo similar ao que comentábamos antes, que vai facer o Instituto Nacional, o Instituto Galego de Estatística e o Instituto Carlos III, o sea, un instituto onde, digamos, tratemos de non ter esos datos sesgados. Eu tamén, como comentaba Rosa, teño as miñas dúbidas de que actualmente haya un estudo completamente fiable, pero, de novo, non teño control de toda a literatura. Ben, a seguinte pregunta, tamén, bueno, nos dan algúns datos que son interesantes, vos los comentos. Francia vén de presentar os resultados dun estudo de prevalencia, que sería equivalente ao que prepara España, e a partir do mesmo establecen escasamente un 10% de infectados como media en algunhas rexións que apenas presentan un 2% de contagiados. É necesario corrixir os resultados da enquisa por mor da fiabilidade dos test. Bueno, primeiro, para comparar realmente os resultados sí que teríamos que saber se o estudio o deseño pois, é realmente equivalente ao que temos nós. E, obviamente, sí que a fiabilidade dos test, vale? A detección pois, de falsos positivos, a súa sensibilidade, a súa especificidade, sí que se inclúe nos resultados que se poidan derivar das estimacións. Seguinte pregunta. Se poden facer estatísticas fiables con test que teñen distintas características de sensibilidade. Bueno, é o que eu acabo de comentar. Se poden facer, pero hai que telas en conta. E, de feito, bueno, pois no estudo que se vai a levar a cabo dende o Instituto de Saúde Carlos III e colaboración co INE, sí que está este elemento que é importante contemplar. Outra pregunta, o seleccionar só os hospitais de Santiago, Coruña e Vigo, sen contemplar as provincias de Lugo e Ourense, os datos estarán sesgados e, por tanto, os cálculos serán fiables. Vamos a ver, depende do tipo de mostraxe que se faga. Se na mostraxe se recolle a estructura da poboación que temos, ¿vale? Se somos capaces de levar a estructura da poboación a unha escala menor, eses resultados serán fiables. Non é preciso, imaginemos que queremos facer eso, pues, un estudo en hospitais, o que se tratará de coller aqueles que sexan representativos do resto da poboación. A ver, unha seguinte pregunta. Pois creo que temos unha pregunta para a moderadora.
Entendín que a presentadora Laura aplicaba cuestións de teoría de xogos a esta problemática. Luciano, se che parece, deixámoslo ao final, cando Laura despida, se quere comentar algo. É un traballo que está realizando pois, con Balbina Casas e tamén con Ignacio García Jurado da Universidade da Coruña. Ben, a seguinte, que precisións se están obtendo nos mellores metapredictores de acción matemática contra o coronavirus de 1 a 7 días? Vale, os reportes de precisión, non sei se están públicos na web, aí o que vos podo dicir é que depende moito das series. Nos, nalgúns casos, coas series anteriores, estábamos obtendo variacións de en torno ao 5% ou, nalgúns casos, nos peores do 10%. Non sei exactamente neste momento, pensade que nos últimos días, co cambio de criterio, imos ter que agardar un pouco para poder ver exactamente como imos evolucionar. Luciano, por H ou por B, un saca a triste conclusión de que os modelos opertan máis ben pouco, polo ben da disciplina habería que buscar responsables e explicitalos con toda a contundencia e respaldo da ciencia. Bueno, os modelos aportan máis ben pouco, os modelos aportan, Luciano, aportan información se os modelos tamén se están ben alimentados. Quer dizer, eu creo que isto é unha cuestión de responsabilidade de todas as partes. Nos podemos poñer sobre a mesa o que sabemos facer. Podemos poñer a nosa vontade, podemos poñer o noso traballo, pero precisamos coñecer algunha información de partida e que sexa fiable, senón vamos a comprometer os nosos resultados. E despois, sí que tamén é importante ver a foto completa. Seguramente, na xestión desta crise, hai moito máis, hai moitas outras derivadas que non son únicamente os números que estamos vendo. Frenamos como cerrando todo e ya non socialmente. Hai moitos outros factores que a min persoalmente se me escapa. O que sí é importante tamén neste momento, outro día creo que escribía Senenbarro nun artigo, falaba neste momento do oportunismo en ciencia. Temos que ser moi cautos co que transmitimos, co que explicamos, cos resultados que facemos públicos. A nós, de verdade, que non deixa de sorprendernos que se este tomando como paradigma no tema do tempo de incubación, pois algo que está calculado sobre 10 persoas, ou a fiabilidade que pode ter esa cantidade é ridícula. Entón, creo que tamén temos que evitar isto. Aí, creo que todos nos debemos conter na nosa xusta medida e tamén é certo que o sistema no que estamos metidos tampouco axuda, con todas as editoriais ofrecendo números abertos para publicar o teu estudo sobre COVID cos datos de non sei onde. Creo que aí que temos tamén unha labor importante de responsabilidade pola nosa parte. La Voz de Galicia publicaba unha noticia da que se facía eco de que o Institute of Certified Management Accountants de Australia publicou un informe sobre a resposta ao COVID dos diferentes países e incidían en que, segundo mesmo, España quedaba en mal lugar. Vale, ata que punto que os datos dos que dispoñemos este tipo de estudos son representativos da realidade e se na nosa opinión se consideramos que os medios de comunicación deberían ser precavidos a hora de facer este tipo de publicacións. Volvemos ao tema que comentaba tamén José. Realmente podemos facer comparativas coa variedade de datos que estamos tendo, co problema que estamos tendo nos rexistros. É que estamos medindo o mesmo. E é máis, neste momento se pode valorar a resposta á crise. Eu creo que neste momento o que podemos facer é ver esta evolución a corto plazo, ver esta evolución a medio plazo e valorar que efecto pode ter sobre a mesma as distintas medidas. Cando isto pase, sí que xa poderemos valorar que efecto tivo de verdade as distintas medidas, porque tamén é certo que si parece que hai unha relación causa-efecto, pero
pois correlación non implica causalidade. Entón, son cuestións que temos que mirar con máis detemento, que hai que ver moi claramente que é o que se está medindo en todos os países antes de aventurarnos pois, a facer este tipo de afirmacións e a facer rankings de cal é o país que se está comportando peor. E, obviamente, bueno, pois sí, nos medios de comunicación sí que se debería ter un pouquiño de cautela con este tipo de estudos, pero e nos mesmos, cando saímos nos medios, tamén deberíamos ter un pouco de cuidado con como nos manifestamos, non? Aser, gracias pola conferencia, gracias a Aser, a ti por asistir. En que porcentaxe credes que afectaron os modelos iniciais os datos falsos difundidos por China e por que se tomaron como referencia para moitos estudos? A ver, complicada a ser. Vamos a ver, o tema do 5,2 sigue por aí, había outro dato que era para fixar os períodos de cuarentena de 2 en 2 semanas, que viña dese mesmo traballo. José despois coñece tamén outros traballos. E sí que é certo que eses foron os primeiros datos que se incluíron nos modelos iniciais. Por sorte, despois xa obtivemos algúns datos de Italia, non para todas as variables, por exemplo, non o temos para ese período de incubación. Nos pensamos que sí que o imos a poder calcular pois, con datos de Portugal, que están sendo moi proactivos en facilitar os datos. E por que se tomaron como referencia? Porque non había outros, e é unha enfermidade descoñecida, tampouco dende os ámbitos máis aplicados tampouco se dicía, bueno, pois isto se comporta igual que esta outra, entón, de algún xeito, había que arrancar. Pero é certo que é un problema. José vos pode comentar algunha referencia máis, por exemplo, do tema dos 14 días, que creo que tamén aparecía no artigo este dos primeiros que fixeron a referencia á neumonía de Wuhan. José. Sí, nada. A maioría de estudos iniciais que se basan neses datos iniciais de China. Decir que son datos falsos me parece unha afirmación aventurada, entre outras cosas porque moitos destes datos non son directamente de China, senón de pacientes que viñan de Wuhan e volveron a Europa, volveron a Estados Unidos e demais, non? Entón, bueno, se hai varios estudos, está claro que isto, pois, o que decía, nun mes conseguíronse 500 citas. Entón, isto é algo que avanza moi rapidamente. Entón, sí que hai varios estudos que marcan distinto número de días, pero claro, os que temos a todo agora son os que se basan neses datos iniciais de China. Por suposto, como decía Rosa, supoño que nos vindeiros días cada vez haberá estudos máis, digamos, exactos ou que aproximen mellor a realidade. Bueno, pois nada máis, se non temos máis preguntas, nada, moitas grazas a todos por estar connosco esta tarde. Damoslle xa paso a Laura. Para rematar, gustaríame dar as grazas e felicitar a Rosa e a José pola súa conferencia. Grazas tamén ás 201 persoas que estades conectadas. Espero que se vos fixera entretido este ratiño. E nada, simplemente convidarvos mañá, xoves 23 de abril ás 6, á cuarta destas sesións dentro do ciclo organizado polo Campus da Cidadanía. Será impartida por María Isabel Bandín Matos e Carlos Pereira do Pazo, do Departamento de Microbioloxía e Parasitoloxía, e leva o título de COVID-19, o virus e o seu potencial epidémico. Quixera tamén agradecer os esforzos do Campus da Cidadanía e do Vicerreitorado de Investigación e Innovación por facer isto posible. Con respecto á pregunta que me fixeron polo medio, nada, simplemente comentar que estamos intentando aplicar metodoloxía de teoría de xogos para ver como de importantes son as características dos individuos na súa clasificación, por exemplo, decir se van a ter que ir a UCI ou non ir a UCI, dependendo das patoloxías ou da idade ou do sexo que teñan. Sen máis, quedamos a vosa disposición e, de novo, moitas grazas a todos pola vosa participación.